Na Comandancia de Pontevedra, a Garda Civil presumía hoxe dos resultados da súa campaña Ningún neno sen bigote. Con 2.000 litros de leite conseguidos, axudarán a que os cativos das familias máis desfavorecidas teñan unha alimentación equilibrada tamén no verán, cando pechan os comedores escolares. Hemos recaudado 2.000 litros, entendemos que es una gotita en un océano, pero bueno, como decíamos antes, con gotitas y gotitas se llenan mares. A Benemérita decidiu sumarse á campaña organizada a nivel nacional pola Fundación La Caixa, sumando unha tarefa máis e moito máis gratificante aos seus labores. Intentaremos seguir colaborando pues, en este tipo de campañas y estaremos dispuestos a la Guardia Civil pues, para lo que haga falta y a los que entendemos que vestir este uniforme es algo más que ser un policía, pues intentaremos colaborar un poquito más. Comercios, supermercados particulares e incluso protectoras de animais colaboraron nesta campaña. Tamén os centros escolares. Non en van os axentes aproveitaron en moitas ocasións as charlas que imparten os nenos nos colexios para dar a coñecer a iniciativa. Las numerosas charlas que dan en los colegios pues para diversos temas pues detectaron ciertas necesidades y les pareció una buena idea el recoger estos litros de leche que a través del Banco de Alimentos y de la Fundación de la Caixa entregárselos a ellos para que los repartieran. O leite foi entregado ao Banco de Alimentos, que se encargará agora de repartilo entre as familias máis necesitadas, unha axuda que agradeceron ao Instituto Armado. Y con esto lo que hacemos es que procuramos darle mejor calidad de vida a los necesitados. Muchísimas gracias en nombre mío y en el de la Fundación Provincial del Banco de Alimentos. Esta achega axudará a organización a manter o seu stock deste alimento tamén no verán.